O Arquivo Sonoro de Galicia, un programa do Consello da Cultura Galega, comprácese en lles presentar un histórico discurso de Don Ramón, pronunciado na súa primeira viaxe ás terras do Prata, no inverno austral de 1947. Naquela ocasión, convidado polo Centro Galego de Bos Aires, impartiu numerosas charlas en importantes sociedades culturais argentinas e participou en varios actos no seo da nosa colectividade. De todos eles, unha conferencia pronunciada en lingua galega quedaría, por moitos anos, fixada na memoria colectiva dos galegos riopratenses. Foi aquela o día 26 de xullo de 1947 no Salón de Actos da Federación de Sociedades Galegas, onde disertou sobre a paisaxe galega, as súas leis e tipos. Esta charla, xunto a outra, días despois, en Castelán, no Centro de Profesores Diplomados de Enseñanza Secundaria, sobre tema semellante, darían pé a un tan famoso como fermoso artigo de Otero sobre o mapa de Fontán, publicado no diario La Noche, de Santiago, o 2 de decembro de 1947. Don Antón Alonso Pérez, secretario xeral da Federación de Sociedades Galegas, presentou a Don Ramón nun acto que excepcionalmente foi grabado en discos. Daquela, a calidade do son non é todo o boa que desearíamos, pero a importancia do documento aconsellou a súa difusión ao cumprírense case 51 anos do evento. Escoitémolos. Señores, esta casa donde tanto se ama a nosa patria e tanto se ten traballado e se traballa por ela, polo seu prestigio e pola súa cultura, énchese hoxe de fonda de licias e honrase outamente coa presenza deste querido e admirado intelectual galego, incansable traballador das nosas letras e da nosa historia, o Dr. Ramón Otero Pedrais. O Centro Galego, a quen lle debemos o patrocinio da visita que nos fai, tuvo a xentileza de avisarnos a espléndida regalía dunha conferencia do noso eminente compatricio. Xentileza que aquilatamos en toda a súa outra importancia e a quen lle quedamos moi agradecidos. Señores, esta casa fundouse baixo o signo da cultura. As entidades que a integran levan feito moito por ela en Galicia dende os albores deste século. Non é extraño, pois, que nós batalláramos arreo porque ela alcanzara unha maior amplitude, unha máis fina calidade e unha densidade máis consistente. En boa hora o digamos, parece que a nosa colectividade está tomando a luminosa estrada da alta cultura, da que está en déficit, se tomamos en conta o que fan outras colonias estranxeiras. Cabeunos en sorte a nós falar desta orientación no acto conmemorativo do centenario dos mártires de Carral. Allí dixemos que era unha necesidade imperiosa fomentar, esparexer e defender a cultura, porque sollo por ela os povos son grandes, estimados, dignificados e inmortales. Hai que estimular a nosa literatura mediante a creación de importantes premios para os seus diversos xéneros. Hai que organizar exposicións da nosa arte, hai que editar obras fundamentais das nosas letras, hai que estimular a produción da nosa música, hai que subvencionar institucións culturales. Hai moito que facer nese senso. Felizmente, a nosa máxima e poderosa asociación mutualista está tomando unha concreta e acertada dirección cultural que merecerá o título de benemérita da nosa patria se continúa facendo. A ela se achegarán outras entidades e particulares que sumarán os seus aportes ao noso enriquecimento cultural. Que será das nosas institucións colectivas dentro de 50 ou 100 anos? Que ficará de ela?
probablemente nada, pero poden inmortalizarse elas e os seus dirigentes se deixan tras de si unha fecunda, positiva e luminosa labor cultural. Non está vez que cando se lembra a Horacio, a Propercio ou a Virgilio, a simpática, proteitora e paternal figura de Mecenas aparece á súa beira como dicindo: a min tamén me corresponde un pouco da súa gloria. Miñas donas, meus señores, estou conmovido de co máis fondo das miñas entrañas ao sentir as palabras emocionadas con que fui presentado neste pagar aceso do sentimento de Galiza, porque todo o que aquí se dixo fai un intre de filósofo, de pensador, de novelista, de estético de lingua galega, de artista. Todo iso significa unha aneganza, unha aspiración, unha figura hipotética e ideal da que eu estou moi longe de encher as súas proporcións. Oh, eso quixen eu selo alá cando tiña ambiciós, e cando nos primeiros tempos da adolescencia saía polas terras de Galicia e trataba de pescurar no misterio das penerías célticas e no bruar do mar e nos queixumes dos pinos e no silencio das aldeas antigas e na consella que vagueaba polos claustros das catedrales e dos mosteiros, algo do misterio da nosa alma antiga e nova, creadora e sempre inmortalizadora da esencia da saudade, pero eu non conseguín nada disso. Eu sou un home que chego xa os lindeiros da belleza, co espírito acangado, co corpo cangado, mas co espírito aceso, soñando con voltar aqueles días da adolescencia en que soñaba ser algo procendalo no bello e eterno altar da nosa Galicia. Todo tuvo meu sentir presentador un acerto, que foi presentarme como home leial coas esencias eternas da saudade e da arte e do pensamento da nosa terra. Porque eu, que é certo que teño asistido a moitas cátedras, que frecuentei moitos cursos universitarios, que lín moitos libros e que tamén me teño aburrido fondamente con moitos libros dos chamados magistrales, eu, se algo sei, sabedes onde aprendín. Non foi na aula de universidade, nin foi en pingologados cursos académicos. Foi nos camiños antigos da nosa terra e nos longos silencios aldeáns, neses silencios aldeáns que están ritmados e que están acompañados pola lembranza dos que foron e pola esperanza dos que serán, porque toda Galicia, dende Ortegado Miño, dende as serras escuras dos Ancares, deixa a libre beleza das ondas e das furnas e dos cabos e dos litorales da beira-mar de Occidente. Toda Galicia é un tempo de belleza, de reflexión, de melancolía, en donde parece que hasta as cousas materiales, os arboredos e os penedos, as montañas e os vales, os ríos e os promontoiros que miran con o sol, parece que están libertados da pesadumbre material das cousas, que xa non son terra, nin pedra, nin arboredo, nin cousa material e transitoria, senón que están cargados dun espírito gigante, dun espírito que algunhas veces nos parece triste como espírito genial de Prometeos vencidos, pero que no seu vencimento o destino teñen sempre aquel carácter humano de sufrimento, de idealidade, do pensamento que ha de triunfar ao final dos tempos. Eu, señores, escollín como tema desta disertación ante vós algo que me é moi querido e que é moi íntimo pro meu pensamento e para a miña soedade, que é falar da paisaxe de Galiza. Galiza é estimada pola maior parte das xentes como unha terra fermosa, como unha terra gasalleira. Claro está que moitos dos que salen, sobre todo neste tempo que van no hemisferio norte para Galicia, van pensando nunha terra moi mimosa, moi verde, moi gasalleira, donde se toman magníficas comidas, donde o marisco non é caro, en donde é moi doce e moi grato o estar no porto contemplando como ca mañán salen as barcas pescantinas como brancas pompas.
pasada, os asientes que teñen un sentido meramente voluptuoso e cómodo da vida. Mais Galicia ten unha poesía moito máis fonda que esta. Galicia non é unha terra de turismo en donde se contemple un claustro románico ou unha fermosa posta de sol pensando na boa comida que agarda en tempos instantes. Galicia é necesario chegarse a ela como se chega a un templo, e os lúmenes deste templo, a grandeza e o destino deste templo está pintado nos seus paisaxes. Un paisaxe non se pode comprender como un fondo de teatro, como fondo das decoracións que se poden pôr en este escenario inmóvil, un fondo que non cambie nunca, que sempre o mismo desde o tempo de Prisciliano e desde o tempo de Décimo Julio Bruto ou do mariscal Pedro Pardo de Cela hasta os nosos días, para que sobre ese fondo escenográfico formado polas montañas e polos bosques, polos vales e polas encostas dunha vez para sempre se desenvolvan os grandes temas da traxedia ou da comedia de Historia dos Hombres. Non, o paisaxe hai que sentilo como algo que vive, como algo que funciona, como algo que se desenrola e que se está facendo e que nunca se fai por completo. Agora que diredes, cales son as forzas, cal é a dinámica, cal é a enerxía que produce esas variacións e que leva o paisaxe nun devalar, nun galgar como as ondas do mar contra os cons da costa, sempre para unha forma que un soña. Esas forzas, unhas son forzas naturales, cósmicas, telúricas, propias da natureza e do mundo inorgánico, outras son as forzas de vida e outra, a máis potente de todas, a que está sometida aparentemente ás outras, pero que tamén sabe guialas e enroitalas, é a forza do home, a forza do intelecto humano, é sencillamente a historia, el loita co medio ambiente, o home afirmándose na natureza. Contemplemos unha paisaxe de Galicia, contemplemos unha paisaxe sinxela, vimos e imaginala, a paisaxe da terra xan de Alba ou do Castro de Rei de Lugo. É unha planura coberta de toxeiras e de uces. Os abedueiros forman os bosques blancos como se foran fantasmas erguidas. Eses árbores fermosos cantados por o noso bate Noriega Varela que morreu, que baixou a coviña de Beiramar Cántabra fai tan pouco tempo. Eses árboles forman algo amofado, algo fantástico, blanco a luz do lugar, como se foran a luz das alboradas e como se fora a luz vaga romántica do lugar concretado nun florecer tenro e verde. É unha paisaxe sinxela, é unha paisaxe que non evoca grandezas e ao fondo ves ao lonxe o trazo azul da Serra dos Ancares. Ese paisaxe variou moito no transcurso dos tempos. Ese paisaxe estáse facendo, é un paisaxe do que chamamos allá a Gándara. Unha Gándara é unha terra que ainda está sin formar. As augas non se realizan en regueiros, non teñen cangles nin cauces por onde decorrer, forman unhas extensións lemiguentas que li chaman illós, sobre as cuales se reflexen as nubes sobre vellos espellos crevados no chan. Esa terra está suxeita a un ritmo, a un devalar, a unha evolución maina, lenta, de pouco ritmo, de pouca enerxía. É posible que dentro de moito tempo, cando o chamamento do nivel de base que determina o equilibrio e a erosión das aguas traballe un pouco máis, entonces eses cauces, esas cangles que agora son dumirosas na superficie da terra chá, na tona da terra chá de Lugo, esfaltada de centeos e abedueiras, se formen máis fortemente e entonces se regoscanten e se organice unha rede hidrográfica e se organice unha nova topografía. Entonces contemplemos unha serra das graníticas do cerne de Galicia, como é a serra de San Mamede, a serra de Martiñá, que eu enxergo todas as mañáns desde a miña casa da aldea de San Pedro de la Salva, nas terras de Ourense e de Amoeiro, señalando o norte como un fito, unha serra en forma triangular, azul, exente e libertada das outras formas máis escuras que envolven.
que me señala os musculosa de roca granítica nunha vasta polifonía, e cando chega o inverno e a serra aparece polas mañás vestida con muceta blanca de doctora en teoloxía dos montes, esa serra vive unha existencia paisoada, unha existencia que pudiéramos chamar geológicamente romántica, porque os regueiros, un simple fío de auga obrigado pola pendente, pola resistencia das rocas, canta constantemente, e por eso, cando nas cidades con esa sensibilidade cidadán pensa moita xente que é duro, que é triste, que é terrible inverno das aldeas inverno das montañas, eu penso que entonces é cando as montañas viven energicamente e van creando desa traxedia a loita, desa traxedia a conseguir as formas, a súa figura, e van labourando o seu destino. De maneira que nós temos que imaginarnos o paisaxe como unha cousa que está facendo, e por iso, dentro dos paisaxes, podemos imaginar diferentes tipos. Unos son dun movimento ceire, outros son dun movimento manso, unos forman rexións completamente independizadas das terras que se rodean, como son certos demasiados montañosos. Na Galiza podemos escutar, estudiando nítidamente a íntima compenetración do xeño do traballo co xeño das formas da terra, estudiando as diferentes formas de cultivo, como se vai organizando a Galiza dos centeos e a Galicia das viñas, a Galicia da beira-mar e a Galicia do interior. Podemos, a forza de estudiar, a forza de exemplo, sobre todo, a forza de calcar cos nosos pés as bellas laxes dos camiños, de ruir polos anteiros aldeáns, de vivir nos silencios nocturnos das aldeias e dos campos, podemos chegar a entender algo desa traxedia das formas que se van facendo, desa divina comedia cósmica da natureza, deso en que o xente principal é a enerxía do pueblo galego, que desde os primeiros comenzos de historia, desde os albores dunha responsabilidade e dunha conciencia histórica naquel recurso idealista do occidente, ven traballando dunha roca pizarreña, ven traballando dunha terra de gra para facer aquel xardín das viñas e dos eiros, e por iso en ningún aspecto, en ningún recuncho de os purutos máis ergueitos do corpo material e físico da nosa terra de Galicia non se pode considerar nunca lonxana e aparte a opción do traballo humano. Por iso é unha das terras máis fondamente humanizadas do bella Europa, de Europa creadora, sufridora, sempre mártir e sempre reitora os destinos da humanidade e dos seus ideales. Estas leyes poderíamolas concretar en 3 ou 4 formas ambiciosamente. É moi difícil crear unha lei general das formas. Unha delas, a que ve calquera que coneza o mapa de Galicia, que teña recorrido as súas diferentes bisbarras, é para min esta. Toda Galiza, na súa unidade morfolóxica, obedece á traducción do Atlántico. O Atlántico manda, o Occidente manda. Mirade idealmente no vosso cerebro e enxergade a feitura da carta geográfica de Galicia. Unha especie de fontán ideal que se dibuxa nas almas. Consideremos pola parte oriental, hasta os confís de Asturias e de León, a grande masa das serras pizarreñas que baixan desde as bovias asturianas e que baixan desde a terraxe de Fonsagrada pola cruz do Restelo, deica os confins de Portugal xuntándose pola Serra Seca, pola Serra do Eixe, polas terras de Viana e do Bolo, coas serras segundeiras e coa aquela fonte dos 3 reinos que señala o lugar en donde interferen, o punto en donde interferen os dominios históricos de Portugal, de Galiza e de León. Toda esa masa de rocas pizarreñas é unha Galiza como un prólogo doutra Galicia que mira para o occidente. A roca pizarreña é moi diferente da roca granítica, da terra de Gra. A roca de Gra, temos que considerar a sufridora, a pacente, a heroica roca pizarreña que enche os seus paquetes compactos, coa súa dureza, cos seus diedros, coa súa esperanza de loita, grande parte de Galicia forma serras enteiras. Os vales son máis estreitos, as montañas son máis duras, non ofrecen esa doçura de formas
esa cousa bonda, agrimosa, maternal, que teñen as montañas da Barbanza, que teñen as montañas das Medas, que teñen as serras de Pontevedra, que teñen as montañas de Bergantiños. Os vales son estreitos, porque ainda están loitando as aguas, ainda hai unha loita terrible entre as aguas cuyos ríos, como se foran os ríos dunha terra, están serrando, están traballando a entrar as rocas, e estas rocas que non se queren deixar vencer, e por iso hai ríos seguros de rocas pizarreñas, e por iso hai outros píncalos, e por iso no inverno, cando rulan todas as torrenteiras, aquilo dá unha impresión dunha épica. É unha terra, unha roca xoven, unha roca que está nun estadio heroico, mas tamén as aguas que nacen ali, as aguas do Sil, as aguas de moitos ríos a frente do Miño, as aguas de outros que van a buscar o Cantábrico, esas augas todas que nacen en Ponteliñas sinxelas, nacen xa con unha arelanza. Sabedes cual é esa arelanza? Ir ao Atlántico. Así como moitos galegos destereros teñen un ensoño da posta ao sol e dos camiños do Occidente, así tamén a maior parte das Ponteliñas, das de montañas, das fillas da neve e as fillas da xuvia, todas nacen e saben conocer a súa primeira cántiga, o seu primeiro e queixumoso parolar no silencio dos ermos e o silencio das gándaras baixo o luar lírico e amigo, é soñando co Atlántico, soñando coa chamada do Occidente, e conforme vos camiñando desde o oeste para a posta do sol, camiñando polo rumbo do sol, vemos como as formas de Galicia se van arreitando, como os vales se vai facendo máis franqueados e máis tesosos, como as montañas ceden un pouco naquela loita heroica que teñen na Galicia pizarreña, e o integrarse o pendespato co cuarto e co mica xa toman unhas formas colón que parecen as graves cabezas dos petucios, unhas formas de tono, unhas formas de altar, unhas formas de cadeira, en donde se sentan os xenos inmortales da nosa fantasía e dos símbolos efugidos da nosa raza. E por iso, conforme nos aproximamos vagos chegando ao Atlántico, a Galicia vaise ofrecendo abertamente con todos os caracteres de súa alma, e así temos unha sinxela comparación entre a terra dos Aldés, ou a terra de Bergantiños, ou a terra de Soñeira, ou as terras das Baías Baixas e Rías Baixas, comparadas coas terras de Viarabolo e coas terras de Fonsagrada, algo como a diferencia que hai entre a primeira arte dos gregos, cando Apolo apenas se desglosaba da columna, e cando Venus ainda teña un hermetismo fenicio e un hermetismo oriental, comparado despois coa generosidade do Apolo infante vestido de sol na illa de Delos, presidindo o glorioso concerto das musas, ou coas Venus xa feitas unha lonzaría e xa feitas un canon constante e eterno de beleza. Por eso nós consideramos que esta lei da transición do Atlántico, que chama polas augas, que chama polas formas, que chama polas xentes, que chama polas lugares, é a primeira que integra a nosa terra. É a primeira lei formativa, porque a Galicia foi esculturada e é aculturada polas ondas, esculturada polas ondas do mar e esculturadas polas chuvias. E as chuvias son fillas do Atlántico. As nubes que enxergamos dentro do interior de Galicia, todas elas conservan aínda a forma da onda onde se formaron. Por iso non se pode comprender a Galicia invernal igual que esta Galicia da Nestora, destes días do centro e do Cunio Gran, en que parece que todos os paisaxes se organizan dunha maneira olímpicamente serea, en donde as colleitas están maduras, en donde preside a candea e o ouro aceso dos castilleiros, ese fermoso ouro que no cerne do van lembra aqueles primeiros ouros mañanceiros do comenzo da primavera e dos días da xiadas do todo dos foxales cantados por Noriega Varela. Cando calan os muiños e cando a xente ten muy longe a moer a procurar o seu pan. Pois ben, a pesar de todo eso, agora sentimos igualmente a transición do Atlántico en todo o tempo. Poidéramos establecer outra clasificación dos paisaxes de Galicia según o seu ritmo, según o ímpetu e a enerxía do seu devalar, según o triunfo e a resistencia que ofrecen a esta transición do Atlántico, que por igual chama as correntes do Miño, en cuyo mire se poden distinguir espiritualmente o sabor de todas as fontes e o acento e o canto de todos os regueiros que integran, e igual nas formas do releve montesío. Outra clasificación que poidéramos ofrecervos
e que podríase desarrollar dunha maneira magistral se eu tuvera a categoría de profesor e a categoría didáctica científica que me autorizara para esta exposición, sería en seguir un criterio estratigráfico. Teríamos paisaxes de ribeira ou de val, en primeiro termo. Despois teríamos os paisaxes da boca ribeira. Logo teríamos os paisaxes da montaña e derradeiramente os paisaxes da serra. Na nosa terra, eu teño aprendido pola miña experiencia que é de moita importancia o distinguir ben o paisaxe da serra do paisaxe da montana. A serra sempre se aparece na nosa terra gasalleira, na nosa terra fondamente humanizada, se aparece como unha cousa illada, aparece sempre como forma de archipiélago. A serra, coas súas lembranzas antigas, coa súa soedade, coa súa fermosura tamén, nobre fidalga dos montes, aparece como a cúpula, como píncaro dentro das zonas montañesas, porque a montaña vive enérxicamente a vida labradora e a vida dos pastores. En troques hai un termo, este das bocas ribeiras, que precisa unha explicación. Todos temos o sentimento da serra, todos temos o sentimento da montana. Claro está que dentro da Galiza, terra tan matizada, terra tan infinitamente matizada, en que as formas se trocan unas en outras constantemente, que dentro de unha mesma parroquia aparecen moitos tipos de paisaxe, porque na parte de enriba, das campanas enriba, das campanas arriba, como moitas veces se di, o millor dominan os potos e dominan os petoutos, e somente soado canta chocando coa roca inferior de pequenas herdades de centeo e dominan os antigos castiñeiros, mentres que a moi pouco tempo dali, a moi poucos pausos dali, aparecen xa as encostas vestidas e bendecidas de vides de frumentos pilleirales. Dentro da Galicia é moi difícil establecer clasificacións absolutas, porque a nosa terra é unha terra constante interferencia dos aspectos variados do paisaxe. Pero convén establecer un concepto exacto do que significa isto das bocas ribeiras. A boca ribeira é unha palabra que se usa moito nas terras ourensáns e tamén nas terras de Pontevedra para sinalar as encostas, é dicir, esas baixadas, esas caídas da montaña cara a ribeira. Ali dá moi ben o sol, cando a boca ribeira está nunha exposición favorable. Ali danse todos os produtos, ali aproveitase moi ben todo o enerxía e todo o que pode favorecer da rede hidrográfica. Así que vemos que ese término de bocas ribeiras está casi sempre seguido por unha fita de parroquias labregas de densa e de forte población, e moitas vilas establecen na boca ribeira dominando os seus pesos vales, e en todos os vales temos unha variedade extraordinaria de tipos. Os vales ideales de Galicia, da Galicia meridional, da Galicia quente do sur, da Galicia donde ainda hai lembranza dos antigos cultivos e da antigua densidade das ribeiras e do cultivo dos óleos, temos os ribeiros do Miño, os ribeiros de Adria, os ribeiros do Val de Valoncelli ou de Monterrey ou de Verín e os ribeiros do sur. Vimos a lembrar un pouco estes ribeiros, arestora que xa se están preparando as vellas viñas de Beade e de Pazos de Arenteiro e de Ribadavia e de Leiro e de Caberidoá e de todos os ribeiros para que apareza esa especie de mago, esa especie de xenio misterioso que eu nunca vin, pero que os labregos antergos dicen podén, que eu verdadeiramente poéticos, como vos sabedes tamén como a min, e tedes a lembranza da vida das aldeas galegas. Claro está que no outono cando se recollen as colleitas e cando van devecendo os días e cando a grande lampada do sol vai se convertindo máis ben nunha luz amiga, nunha luz de lámpara protectora dos estudiosos e dos ensuadores, entón o outono é cando se espiritualizan máis os aspectos paisaxes de Galicia, pero tamén convén falar desde aspectos do gran. E aí temos que cando empeza o pintor é cando as ribeiras empezan a pensar na posibilidade da vendima. E dentro estes ribeiros xa reconocidos na época dos criollos de Beade e da Armenteira, na época daqueles escritores do tempo barroco en que se levantou o ladoiro da Catedral de Santiago, onde non faltan os follatos e os pámpanos e vide como elemento decorativo fermoso, a primacía, con moito respeto para todos os demás ribeiros, levaos ao ribeiro da Adria. No ribeiro da Adria dominan estes elementos e factores do paisaxe: a roca granítica, o cultivo da vide, o esforzo dos homens,
Estas tres cousas, o terreno é ingrato, o terreno é duro. Ali hai que labrar a ti con aquel sábego que conserva na súa entrana aquela potente forza que despois se estila nos máis fermosos viñedos de Galiza. E así aqueles asios pechos, aqueles asios que buscan os melros no inverno e que buscaron no outono e que buscaron os fidalgos e buscaron os foces de outro tempo e que fixo o viño branco de Ribeiro célebre nas mesas de Rua Nova de Santiago e célebre nas mesas inglesas e nas mesas de todo o mundo, débese a esta roca dura, a esta pedra que é unha especie de terra sabregosa, a isto que é sempre fresco e cos vellos viñadores daquela terra collen coas súas maus esgrevias esa roca e sinten nela como si la techara. O cerne corazón do Ribeiro Antigo, terra sempre forte, terra sempre fidalga, terra sempre riceira, en donde non faltan os elementos artísticos dos pazos, dos prioratos, dos cipreses, en donde as iglesias e as parroquias son vastas, en donde o Avia vai descendendo elegantemente cunha gracia uncel, como si fora un fidalgo dos montes que baixara a gozar coa ribeira e escoitar o cántico dos reiseñores que naqueles algueirales de Leiro cantan como ningures en Galicia. Esta terra do Avia ilustre que ten por capital aquela vila románica de Ribadavia en donde cantou a poesía tamén galaico-portuguesa de outros tempos, merece a nosa lembranza por considerala como unha terra que chegou xa o seu equilibrio histórico e o seu equilibrio xeográfico, porque a Avia xa non traballa duramente o roquero porque ten vencido a resistencia ás rocas, e as rocas e os penedos que culminan naquela fantasía prometeica e titánica da Penacorneira están xa feitos o traballo do homen e hai un consorcio, hai unha paz, hai unha identificación fonda entre a raza e a terra, entre o esforzo que traballa os penedos e que les vai producir aqueles viños e aquelas grandezas florales e esta misma roca. Temos aquí, por tanto, unha cousa lograda, unha cousa perfecta, estas paisaxes que son propias das bellas terras de bella cultura e da antiga civilización. En troques, si vamos a outras terras de Galicia, aí encontramos terras novas. Allí atoparemos como a loita está ainda nos primeiros estadios, está nunha época eóica. Vamos a lembrar un instante unha rexión da costa de Galicia, eso que se ten chamado o arco finistérrico de Bergantiñán, que vai dende o cabo de Finisterre deica a Torre de Hércules da Coruña. Aquela é a terra que foi celebrada polo bardo Pondal, polo bardo cuyas estrofas fai unhos intres encheron dunha lediza antiga e eterna, encheron como un vento de esperanza inmorredoira as nosas almas e refrescaron as nosas frentes no recinto deste teatro. É a terra de Pondal. Donde de tanto en tanto aparece unha galentanela de cigais co esa cor dos ouros antergos, esa cor que só ten os vellos ouros que aparecen nos torques, nas mamas do mundo dos antigos festas. Pondal foi o alumno daquela soedade, el viu como mar de Niñón, el sentiu como a golpe de onda e vesturando de Yocabo, el viu como os pineirales parecían os descendentes de Breogán, que na viva costa xuntados están, parece el redentor intrépido compás, pensa que no combate murmura no siñal, en estarán formados calciente de Breogán, en falange de ferro vencida que se dispoja a oitar. E esa terra de Bergantiños enfrenta a mar coas costelas e cotoras un poderoso peito de rocas. Abonda decir os montes dos cabos e das puntas e das furnas, ali o San Adrián, o Roncudo, o Montenegre, o Vilán, a Puitra, o Touriñán, o Finisterre. Eu teño percorrido aquela costa moitas veces. Eu lembro de con amor de cando iba dende Muxía a que foi captada por Rosalía de Castro, a que dixo Pondal con epítetos homéricos que era seca, a areosa, a triste, onde está a maravillosa pedra de Nosa Señora da Barca, camiñando polo coído pola punta do Huitra para chegar ao cabo Touriñán, o cabo que señala o occidente, como señalando unhos destinos gloriosos. Ali non son as rías azules das
na rexión de Rías Baixas de Galicia, ni aquela maravilloso artellamento e aquela riqueza de formas de Ría da Lousa, en donde un corto tramo temos todas as gracias e atopamos todas as hermosuras do mar e da terra, as beiras milleirentas, os fermosos deltas, os regatos cantareiros, a onda a marea suave do cel máis fermosa que a dos antigos e mitológicos mares de Grecia, que sube lentamente e que enche hasta os pilleiros e os pilleirales. Non, ali temos unha naturaleza dura, temos un roquedo forte, temos que ningún inte, inverno, nin gran detense de combatir a onda contra a roca. É unha loita fermosa, unha loita ética, porque qual é máis grande das dúas, a roca ou a onda? A onda non é nada sin a roca, porque a onda non ten forma. A onda significa o infinito e o sinxelo. Loita desea ter unha forma, e para ter unha forma ten que sufrir, da mesma maneira que o xenio creador das letras ou das artes ten que sufrir o topar coa resistencia da lengua para a poesía, coa resistencia ao mármol e do bronce para a estatuaria, coa resistencia da pedra para a arquitectura. E así ten algo de artista que el dos amargos finisterres que loita sempre por teñer unha forma, e por outra parte a roca cega, a roca sometida a toda a traxedia da vida, a roca sempre martirizada e trabuñada polos fríos da xiada, pola lluvia, polo vento, polo arado, polo traballo dos homes, tamén sin ese impulso ariético, sin ese pincel do mar, non teria forma. Así, en certa maneira, se houbera un grande poeta, un Milton, un Dante, que tuvera dentro os conceptos da súa imaginación e dentro da mínima maestría do seu verso o poder desta mitoloxía das formas da nosa costa de Galicia, entón teríamos de cais aquel poema épico dos destinos da nosa raza e dos destinos do occidente, aquel poema que soñaron tantos vates, de El Pondal, porque eu, meus amigos irmáns, eu moitas veces lendo ese pequeno libro, eses sinxelos versos tan cheos de vento, de mar, de esperanza, de inmortalidade dos quinxumes dos pinos, non veixo ali aquele mismo solio que fixo polo poeta, sino que veixo algo como anuncio ou como fragmento desa vasta poesía cósmica dos celtas que ainda estamos esperando no occidente de Europa. Dentro da nosa terra de Galiza podemos atopar todos estes tipos de paisaxes. Temos establecida a lei da transición de Atlántico, temos establecida a lei da sucesión estratigráfica das formas. Aquel camiño é como 50.000 outros camiños que hai na Galicia, vai chegar ao seu concello. É un camiño vello, é un camiño pisado, é un camiño que vai ao principio, ao começo, pouquinho a pouco, porque as cosas se necesitan aquí, pero que chegando un pouco máis alto, chegando a altura dos desechos e chegando a altura das algas, entón o camiño deixa aquela pesadume de focos que tiña os pés e empeza a cantar, e empeza a correr cara a fonte dos frades e cara ao espallamento dos horizontes de Amoeiro, como se nacera unha nova xuventude no corazón. Ese camiño, cantos séculos será, pego fixo, que mo creou, probablemente nós que nos inclinamos con tanto entusiasmo diante de un monumento antigo, que contemplamos con respeto, con veneración, o enigma de un anaco de cerámica da época dos castros, non consideramos que eses camiños que son fatales, que son necesarios, que van buscando unha fonda, que van buscando unha ribeira, son tan antigos como home, que son obras verdadeiramente históricas, e nós non sabemos máis que seguir aquela senda que nos indicaron os antigos e que por ali pasaron todas as generacións, as heroicas, as que deixaron nome de historia, e entón as generacións que perante esos enteiros tiveron cecais a sorte de non deixar un nome, ni un epitafio, ni unha lembranza, pero que han de vivir eternamente no agradecimento en infinito de todos, porque las laboraron escuramente, heroicamente, facendo épica da nosa terra, a roca e a terra informal de Galicia. Ese camiño vai deixando atrás os meandros do Miño. O Miño, entre Ourense e Ribadavia, é un río magistral, é un río solene, parece un Nilo, é un río que non pensa, que o alargan despois a vaporar pola Xinigueira e polas neves unhas rocas duras onde ten que loitar, e que máis adiante o agarra o pé do pacho inspirado de Santa Petra a morte. E coa morte a resurrección, e coa resurrección a lembranza poética, agarda o bico salgado, o bico da morte representado pola onda do mar.
por Santa Cruz de Rabaldo, por Barrantes, por Ourense, o Miño é un río repensado que se vai gozando moi finamente como un lector de memorias antiguas, expresado del cipreste e os conxuntos graciosos e barrocos, as aldeas dos pazos e dos vellos viñedos. Agora xa desapareceron do Val do Miño e do Ribeiro de Aria e dos Ribeiros do Sil aqueles caminos emparreados que vivían antes, porque vin antes que a agricultura se fixera tan industrial como agora, en que había un sentido máis estético, en que non se vivía tan alquiña. Os campesinos e os viñadores tiñan a gala en decorar as viñas dos altos esteos, e entón as parras tiñan toda a opulencia, e toda a gracia, e toda a facendía dunha grande cousa chea de ledicia, e os caminos todos estaban sombreados. Eran tan altas aquelas carreiras que por debaixo cabían os cabaleiros dos cabalos e cabían e collían os carros máis outos. Aquela é unha ledicia deste tempo de Brán, andar debaixo daquelas carreiras e seguir por aqueles caminos fondos que eran como claustros verdes, que eran leitosos regunchos de vegetación en donde o sol tiña a gracia de xugar as esconderelas coa erva e coas flores coa chan. Pouco a pouco o camiño vai vencendo en costa, e vai na vencendo continuo, e vai subindo por aquelas terras cimarreñas. Quen pasou? Pasaron noutro tempo as xentes que levaban o pan da montaña para vender a da ribeira, pasaban as citas e pasaban os pelexos con que levaban os arrieiros o viño das ribeiras para vender a montaña, nese intercambio de montaña e de ribeira que é tan antigo como historia, que é tan antigo como a conciencia de Galicia. Por aí pasaron os hidalgos que iban a súas terras, por aí pasaban os montes de Oceira que teñen as súas rentas e que teñen o seu cuidado en Santa Cruz de Rabaldo, e iban caminhando despois o compás das súas cabalgaduras, pasando a ponte dos Frades entre Trafalgar e Parada, e cruzaban os ceos de Coeiro e iban xa para as terras de Cea, en donde o dijo fai cinco frío a montaña, e son moi rápidas os coches, e están moi ben avisadas, e están moi ben feitas, e van ao seu destino sin ter ningún entretenimento no camiño. Os nosos camiños vellos teñen outra maneira de ser, non van tan alciña, non teñen tanta prisa, van seguramente porque saben que neste mundo o importante non é precisamente chegar, sino desfrutar das incidencias do camiño, e demais porque teñen que rendir cortesía e porque teñen que encargar os fermosos paisaxes, porque teñen que deteñerse diante dos patos de arboredos e diante das fontes carimosas, e sobre todo habedes de observar que estes camiños ao pasar diante das iglesias dos cementerios parece que calan, parece que as mismas arrolladas en eles non son tan sonantes e tan durantes como outros tramos do andar, e parece que ofrecen un respeto, parece que ofrecen unha lembranza, unha oración a estes verdes cementerios onde dormen as generacións campesinas, coberto sempre dunha erviña moi, dunha erviña espiritualizada, como la xerrí naquela terra comedora que comeu e que fixo terra outra vez e que fixo tempo liberta esos corpos e os espíritos dos santergos, ou era un sentimento incidento do templo da ciudade e do templo da lembranza. Así debe saber que o paisaxe galego en todas as súas formas e en todas as súas infinitas meditacións pode ser representar como unha cousa que se vai facendo. Quen sería capaz de facer historia do paisaxe de Galicia? Imos imaginar nada máis como uns cuantos tramos desta historia. Imaginemos a época primitiva dos celtas. Indas áreas romanas non habían estrallado as súas asas sobre os dos horizontes. A Galiza era unha terra coberta de bosque. Existían poucos piñeiros, o piñeiro que hoxe enche máis das 3/4 partes de Galicia, de tal maneira que a terra vai ser adormecida e está exaltada por o unánime dos queixumes dos pinos, ningún tan fermoso como os de Bergantinos, ningún tan fondamente azules como daqueles vales da Maía que nacen ao pé da cerradura e do casco de Santa Susana de Santiago. Entón o piñeiro nos tempos primeiros e hasta moi entrada da Mineria parece que estaba reducido as costas meridionales de Galicia. Dominaba a Carralla, dominaba o Castilleiro, dominaban estes árboles que teñen unha entrada fonda na nosa historia, na nosa paisaxe.
sometidos ás variacións estacionales, porque así como Piñeiro parece comunicar unha impersonalidade sempre verde, pouco obedente aos ciclos e cambios das razóns campesinas, os outros obedecen e pintan no seu aspecto, e na súa cor, no mesmo tenor das suas follas, o que pasa nos 20 circundantes ciclos campesinos. Entón, non había por a noite outras luces que as fogueiras que se sentían nos castros. Os castros ocupaban as alturas. O paisaxe parecía entonces seguramente máis escuro, máis denso, máis receoso. Faltaban dúas grandes cousas sin as cuales é difícil que nós podamos imaginarnos a paisaxe de Galicia. Faltaban os milleirais, faltaban outras plantas que despois foron vindo pouco a pouco, faltaban os camiños. Despois, conforme foron andando os tempos, xa Castro vestiuse co castelo e foron nacendo nas antigas eminencias onde saltaban os altares dos druidas, foron florecendo as iglesias. Ese é un intre maravilloso de historia de Galicia. Apenas se pode señalar en ninguna parte con absoluta precisión, e sin embargo sentímoslo en todas partes, como donde existía o culto druídico o culto das divinidades dos números naturales en calquera coto, en calquera altura da Galicia, pouco a pouco pois instalando ali a ermita e a parroquia. Pódese decir que non existe casi ninguna iglesia das antergas de Galicia que non esté afrontada en donde outrora se ergueu un castro. Terra, outras que se reconchegan no fondo de vals na región campesías, e todas con esa organización de ter as hortas máis próximas, máis longe os terrenos destinados aos cereales, ao centeo especialmente, e máis longe os terrenos coas reservas do toxo e das diferentes cousas que fan falta da economía aldeana. Moitas destas parroquias teñen unha figura radiante, outras teñen unha figura estratificada ou escalonada, outras están concentradas en un solo pobo, outras están estalladas en 1000 lugarcillos pequenos, porque parece que por unha parte a morfología do terreno, que é tan variada, e tan proixa, e tan original, e tan sorprendente, e outro lado, e outra parte, unha certa elegancia e unha certa tendencia da nosa raza, tende a establecerse sempre en pequenas individualidades. Por eso é tan grande a revolución que fixeron os novos medios de comunicación, as estradas. Neste momento en como un sistema, desta época dos Borbós, da carretera xeral de Galicia de Carlos III, a que entra pelos portos de Valcarce e vai cruzando os planaltos de Lugo, e pasa polas murallas de Lugo, e pasa pola Ponte Castellana e chega a Coruña, que foi durante moito tempo a soida carretera moderna que había na nosa terra. Desde ese momento, moitas parroquias antigas que trocaron completamente a súa estructura. E hoxe vexen moitas parroquias que empeza a triunfar a forma lineal, e ao largo das estradas aparecen xa as casillas novas, distantes, con outras necesidades, con outra luz, aparecen xa independizadas, e o castro, o recinto antigo da parroquia, vai quedar descendido, moitas veces a iglesia xa non é iglesia, sino que preside o lugar dos mortos, ou dormiciones, como dicen as liturgias de iglesia. De maneira que podíamos establecer o momento en que se estableceron os castelos e as iglesias, e sempre é infinitamente máis respetable a iglesia co castelo. Sempre temos unha dor cando desaparece unha iglesia románica, sempre temos un sentimento cando por alguna circunstancia de vida as bellas pedras dunha construcción venerable teñen que esborrallarse e desaparecer, ou se fai isto vantálicamente. Entón, que eu sei decirvos que eu non sinto grande cousa a desaparición dos castelos. Son moi fermosas as torres de linda línea, é fantástica aquela Acrópolis de Monterrey dominando o val de Beín e de Valoncelli. Todos estes castelos están ligados á crónica de Vasco, a Ponte de Galicia, están ligados outros da historia compostelana, mais o castelo non está identificado, non florece espontaneamente na natureza, dá a sensación de unha lanza que se afinca no chan para significar unha soberanía, unhas toques que a iglesia e a ermita, como a aldeia, como mismo paso campesino, esas xurden da terra, e moitas veces, inda que teñan desaparecido, inda que aos camiños da vida teñan levado as enerxías e os segalares
das nosos días por outros reios e por outros rumbos, sempre queda unha lembranza da parroquia ou da aldea abandonada, de igual maneira que moitas veces camiñando por un fondo camiño de Galicia sentimos na sombra do silencio un recendo que nos chega non sabemos de onde e escuchamos a vegetación espesa que cubre as bellas pedras e vemos que ali está para saludarnos, para embalsamarnos o camiño, para falarnos de un destino de poesía e un destino de paz, a flor do cardinchollo, a flor da madre celta, que sempre amiga dos camiñantes e dos leadores. E con isto, meus amigos, vou a terminar esta conferencia, que non é conferencia porque eu non teño ciencia suficiente ni preparación para enseñarvos o desenvolvimento deste tema da paisaxe de Galicia, e nada máis quixen suscitar e iniciar algunhas veces no vosso espírito e na vosa lembranza non o amor da terra de Galicia e o seu recordo constante que se sei moi ben que está moi afincado nos vosos peitos, senón que meditedes un pouco sobre o que se infades cada un das vosas parroquias e das vosas terras, para que indamedes máis esa terra e para que sintades como ela misma en sí unha fervosa obra de arte. Podías escribir un libro titulado Galicia, obra de arte, é dicir, non van falta na Galicia que se levanten novos oradores no paisaxe, hai que sentir no paisaxe considerado como algo vivente en donde están estructuradas as pasións dos homens, algo que todo o que pasou na vida, todo o que pasou hasta neste do pensamento está registrado no paisaxe. E por iso debemos ver no camiño, no pato de Piñeiros, na disposición bella da aldea, na maneira como a cidade sexa Betanzos no fondo prestigioso e romántico dos seus esteiros, sexa Lugo erreita como a Acrópolis e mirador envidiosa dos horizontes montesíos, sexa Ourense ou sexa Santiago tendidas cara ao solpor generosamente como si foran grandes altares das vísperas e do oficio de horas do poniente, sexa Antigo que cada día vai imperando máis coa beleza das súas novas construccións e vai interpretando maravillosamente ese concepto tan noso de interferencia da vida campesía coa vida cidadán, da cidade que ao mismo tempo campa hasta o punto en que non se pode establecer unha zona diferenciadora, para que sintades como a Galicia é eso, unha fermosa obra de arte, unha fermosa obra de fe, unha arte e unha fe que non están rematadas, porque rematar significa morrer, porque definir significa terminar, e Galicia estáse facendo, e o estarse facendo así pensa sempre nun tempo de superación, nun tempo ideal que ha de vir algún día para consolar esas labores inmensas e para consolar e para premiar ese infinito sentimento da eternidade, esa eleganza infinito de saudade que é o característico das nosas paisanos traballando a terra, que é o xenio dos nosos poetas pensando nos futuros, que é o sentimento de inmortalidade que fai igual as formas das montañas, os espíritus das illas das xentes non se consideran ligados a historia, sino que vivan sempre nunha esperanza de transhistoria inmorredoira. E con isto, meus amigos irmáns, eu saído vos a todos desexándoos que sempre sexades os mesmos que tendes sido, e quedo a vosa disposición da miña pequena conocimiento das cousas de Galicia, os meus pequenos libros que aprendo a altar da terra de Galicia, e pedíndovos perdón polas horas ou polos minutos que a história vos teño rogado ao vosso sentimento da patria.